aterrador, mellor non, porque tantos agasallos, empacharse como un porco... Pero, seamos sinceros, o mellor momento da toda a festa é cando todos os familiares marchan para a súa casa. Poderíamos facer todo moi sencillo, pero non, todo ten que ser máis complicado que os Xogos Olímpicos, porque poderíamos, non sei, comer un menú macrismas, que xes patacas fritas ou bebida recargable, hamburguesiña, polo carne, o que querades. Pero non, hai que cumplir con as dietas imposibles. A nova curmá que volvese vegetariana polo seu 26º novio, a vegana que decidiu a saber por qué, ou esa tía que solo come alimentos que non proxecten sombra. Oxalá pudésemos comer un pochinqui. Non sabedes o que é pochinqui? O pochinqui é un bocadillo mitiquísimo do meu instituto, que por tan solo 90 céntimos ten tortilla, croquetas, bacon e o mellor de todo, media salchicha. Son moitas cousas diferentes, pero que de alguna maneira encaixan, máis ou menos como o instituto, que si materias que non sabes para que ser plástica. Compañeiros que parecen saídos dun reality show. Ou profesores que como ketchup aparecen no peor dos momentos. Pero cambiamos de tema. Pasemos ao máis difícil de todo. A xeoestrategia. Saber onde sentarse, aquí ou alá. Tens que saber especificamente o lugar preciso, porque sentas moi cerca, tens que recoller, pero se é moi lonxe, non podes picar. Todos queremos picar algo. Non podes sentar ao lado da copa, porque entre langostino e langostino a dentadura acaba no teu plato. Tampouco podes sentar ao lado da túa avoa ou do teu tío o graciosillo, tamén chamado cuñado. Que moite. Pero bueno, xa tes moza. A resposta é sempre a mesma. Non. Non me quedo. Os únicos goles que meto é no fútbol. Pero nin o chat GPT das novas xeracións sería capaz de resolver isto. O bo é que ao final pois todos ven aí a peli, non sei que, obviamente despois do discurso este de política, que si os Pedro Sánchez, ou a boa sigue con Rajoy, que si o BNG, o ble ble ble, o a boa empeza co Jingle Bell, pero bueno, rematou todo, algún reconcilias e outros non se falan. Todos os pequenos, vendo unha peli, incluído o teu curmán pequeno, que nunca para que... Vale, non, retiro dicho, está colgado na lámpara. Pero, bueno, cosas súas resolveran os meus pais, posiblemente. Ou calquera outra persoa, dame igual, eu podo seguir comendo. Pero, conclusión de todo isto, se fuches capaz de sobrevivir a isto, que, miñas felicidades, estás preparado para absolutamente todo, menos hacer de nada.